A Coruña, Vigo e agora tamén Valga. A localidade será a terceira de Galicia en acoller un centro autónomo de ensinanzas superiores de música. A súa sede, o Auditorio Municipal. O complexo está xa perfectamente adaptado para este novo uso. Cando se ergueu, xa se deixou un andar reservado para a formación musical. As palabras concretas que se dixo ao conselleiro de turno en aquel momento era que pode xurdir que apareza un alcalde ou unha alcaldesa loco e que queiran crear en Valga un conservatorio. Por lo tanto, que queremos nós? Que as instalacións cumplan a lei de forma que, se aparece ese loco ou loca, que non haxa que tocar en nada das instalacións. A tolería mudou en realidade e o conservatorio botará a andar no vindeiro mes de setembro. O centro terá capacidade para 120 alumnos. Impartirán as súas clases 30 mestres. Ofrece formación en todas as especialidades, ademais de música popular e moderna. Conta tamén cun departamento de dirección, unha titulación que na actualidade só se pode acadar no Conservatorio da Coruña. Siempre me vienen los alumnos con lo mismo, Pere, pero yo necesito la titulación. Es verdad. Tú haces muchos cursos, muchos cursillos de una semana, de un fin de semana, pero tú no puedes darles la titulación oficial del Estado. Entonces, una de las cosas que teníamos clara, Manolo y yo, era poner el título de dirección en marcha, porque la gente lo necesita. O Centro Superior de Música estará dirixido por 2 expertos. As novas instalacións pretenden dar continuidade á formación daqueles alumnos que iniciaron a súa carreira musical noutros conservatorios da contorna. Este centro superior nun principio vai a beber dos centros profesionales que temos na Redonda, por exemplo, o Centro da Estrada, o Centro de Santiago, o Centro de Pontevedra, Cambados, Vilagarcía, Ribeira, Noia. Vemos que temos alrededor nosa pois uns centros profesionais donde están cultivando, traballando co alumnado. O prazo de inscripción arrancou hoxe a través da web csmgalicia.com. A matrícula será de balde para os 20 primeiros alumnos que a formalicen.